Grazas, señor presidente. En primeiro lugar, agradecer a comparecencia do señor Álvarez Covelas e aproveito para expresar o noso pesar polo ofrecemento do señor Orza. E digo isto, ainda que poida parecer extemporáneo, porque creo que é evidente de que se non se tivese producido esa desgraza, o señor Orza teria que comparecer tamén nesta comisión xunto con vostede, na medida en que era o conselleiro de Economía e Facenda naquela época. E tendo en conta que esta é a miña primeira intervención, permítanme, sin pretender moitísimo menos anticiparme ás conclusións que terán que derivarse do traballo de investigación desta comisión, que exprese cal é a visión do Bloque Nacionalista Galego sobre as causas de fondo que motivaron a desaparición das caixas e que van a estar relacionadas con algunhas preguntas que lle quero formular. E desde o meu punto de vista, no que afecta as caixas sería de aplicación o vello refrán castelán de entre todos la mataron e ella sola se murió. E por que digo isto? Porque creo que é evidente que existía un deseño estratégico, un pacto de Estado implícito, desde hai moitos anos, desde moito antes do inicio da crise económica, que pretendía propiciar unha concentración no sector financiero, acabar co poder territorial dentro dese sector, para iso acabar coa presunta anomalía que representaban as caixas no sector financiero, para iso apostar pola súa progresiva privatización para despois bancarizalas como paso previo á eliminación. E como decía, todo isto está moi claro desde moito antes da crise económica. Hai que remitirse á recomendación xa de hai moitos anos do FMI, ese mesmo FMI que nos recomenda que hai que abaratar aínda máis o despido, recomendando a privatización e bancarización das caixas de aforro. Habería que falar de informes de coñecidos think tanks vencellados aos grandes bancos e a dereita económica, de sistemáticos artigos de opinión de persoas claramente vencelladas aos grandes poderes financeiros e a dereita económica, dos sucesivos cambios legislativos, xa desde os inicios da transición. Habería que falar do chamado decreto Fuentes Quintana, o decreto de liberalización do sistema financiero, que foi o primeiro cambio legislativo que abriu as portas para que as caixas de aforro actuasen fora dos seus territorios, para que entrasen, entre aspas, noutros nichos de negocio, para que competisen entre sí. Na comparecencia anterior o señor Vilariño, creo que nunha comparecencia enormemente interesante, ilustrounos sobre o perigo de que unha entidade pois abandone o seu territorio tradicional. Poderíamos falar da autorización dese sucedaño de accións como foi a emisión de cotas participativas, por non falar xa dos sucesivos decretos aprobados a partires do ano 2009, a inmensa maioría deles froito dun consenso do que participaban o Partido Popular e o Partido Socialista, que tiñan como norte forzar a privatización, a bancarización e provocar unha concentración no sector financiero. Desde logo, desde o noso punto de vista, o problema das caixas é que se homologaron no seu xeito de operar os grandes bancos privados. O problema das caixas non foi un problema precisamente de politización, se por tal non se entende o intento de instrumentalizar partidariamente as entidades, senón o sometemento a un control e unha orientación da súa actividade financiera polos poderes públicos, por tanto polos poderes políticos, máis ben o que aconteceu foi o contrario. Os poderes públicos sometéronse aos ditados dos altos dirixentes das entidades, cando non houbo un caso evidente de compra de vontades políticas. Neste contexto, desde o noso punto de vista, os dirixentes das caixas actuaron de colaboradores necesarios deste deseño, na medida en que apostaron por un modelo de negocio que afastou as caixas da súa orixe, que podíamos definir como dunha banca social e territorial. E cal é a paradoxa de todo isto? Pois que os mesmos que criaron o problema foron os que logo utilizaron a crise como pretexto para cargarse, así o digo en palabras gordas, as caixas de aforro. Por suposto, que houve outros factores que incidiron. Incidiu como evidente alta exposición, por estar relacionado con aspectos que acabo de comentar, a actividades especulativas, en particular as vencelladas a burbulla inmobiliaria, e incidiu
posiblemente, como se levou a cabo a fusión. En este sentido, e dado que creo que é evidente que nesta comisión hai moito interese en poñer os focos nese proceso, quero lembrar que para o BNG a clave non era fusión sí ou fusión non. A clave era de producirse a fusión como. Tanto é así que foi a única forza política no Parlamento galego, que a composición que tiña o Parlamento galego naquel momento, que non votou a favor da fusión. Nos, se a escolla era entre unha integración entre entidades galegas ou unha absorción de entidades galegas por entidades foráneas, por suposto que apostábamos nese marco de escolla por unha integración de entidades galegas para preservar a galeguidade da entidade, pero discrepamos dos termos concretos da fusión, que foron dictados e impostos ao poder político polos altos dirixentes das caixas que até forzaron unha modificación da lei de caixas para perpetuarse no cargo durante 2 anos e ter as mans libres para poder realizar a operación que conduciuse xa a culminación do fracaso definitivo das entidades financeiras galegas. En ese sentido, eu quixera enlazar esta reflexión con algunhas preguntas que lle quero formular. Gustaríame que me expresase a súa opinión sobre a valoración da situación das caixas de aforro no período no que vostede foi director xeral, máis aló dos datos que acaba de aportar. Porque, mire, o problema é que eu estou total e absolutamente convencido que todos os directores xerais que pasen por aquí van decir que tanto Caixa Nova como Caixa Galicia reunían os requisitos de solvencia, de liquidez, de eficiencia, que os números eran estupendos, hasta estourido da crise. Pero o problema é que hai que saber anticiparse aos problemas. E creo que a súa opinión é particularmente importante, dado que vostede exerceu a dirección xeral no período no que escomeza o boom do ladrillo, provocado, entre outros factores, non o único, pero provocado, entre outros factores, pola lei do solo do ano 1998, a que poderíamos chamar a lei Rato, e as medidas liberalizadoras adoptadas polo goberno Aznar un ano antes. Unhas medidas que puxeron a semente da burbulla inmobiliaria, cuxo estourido ten moito a ver coa crise das caixas. De feito, o anterior comparecente, o profesor Vilariño, referiuse a ese período como período de incubación da burbulla inmobiliaria. Nese sentido, formulo a seguinte pregunta. Vostede, e cando falo de vostede, refirme a vostede e o seu goberno, non detectaron unha crecente desviación das caixas de aforro perdendo vencello que a economía productiva para enfocar as súas actividades cara á economía especulativa de alto risco, en particular a vencellada ao boom do ladrillo. Non detectaron, por tanto, unha crecente exposición das caixas de aforro aos riscos da burbulla inmobiliaria. Nese sentido, fixo algo aquel goberno para impedilo. Que actuacións levou a cabo a súa dirección xeral para velar polo cumprimento das finalidades fundacionais das entidades e, polo tanto, porque a súa actividade financiera non se desviara deses fins fundacionais? E gustaríame tamén unha valoración súa sobre como estaban sendo xestionadas esas entidades naquel período, non só no que atinxe a súa orientación financiera, que era o que se referían as miñas anteriores preguntas. Vostede definiría o seu modelo de goberno de Caixa Nova e de Caixa Galicia naquel período como un modelo democrático e transparente? Ou naquel período o que estaba acontecendo non era que o señor Méndez e o señor Galloso, por poñer nomes claros e concretos, non se comportaban xa como auténticos virreis e gobernaban as súas caixas como os seus coutos particulares? E de ser así, de compartir vostede esta apreciación, por que renunciou aquel goberno a introducir cambios legislativos que modificasen ese modelo de goberno das entidades? E por último, e para non consumir moito máis do tempo que estaba establecido, permítame tamén unha pregunta sobre un problema que afecta a miles e miles de pequenos aforradores galegos, o problema das participacións preferentes, porque resulta que vostede foi director xeral coincidindo co período na que unha lei
do Goberno Aznar, a Lei 19/2003, de 4 de xullo, sobre réxime xurídico dos movementos capitais e das transaccións económicas no exterior, legalizaba a emisión de participacións preferentes no mercado interior. De feito, as primeiras emisións de participacións preferentes, tanto de Caixa Galicia como de Caixa Nova, tiveron lugar sendo vostede director xeral. De que información, por tanto, gustaríame saber de que información dispunha a súa consellería a respecto da comercialización destes produtos polas caixas, se vostedes eran conscientes dos riscos que a comercialización destes produtos conlevaba e, polo tanto, se emprenderon algunha acción ante os riscos evidentes da comercialización deste produto. Nada máis pola miña banda e moitas grazas.